o teatro clásico volta a Lugo. Pois pues teremos a Shakespeare, a Lope de Vega, a Miguel de Cervantes, a Calderón de la Barca, dos clásicos e logo xa máis actuales. Do 1 de febreiro ao 3 de marzo, os lucenses poderán desfrutar de seis representacións e dous monólogos dentro da programación da 18ª edición da Mostra de Teatro Clásico. Vamos a ter un, o encontro co director Rodrigo Arribas, e unha charla coloquio no vello Cárcere, o Benres 23 de febreiro, este director dirixe a obra de teatro El Rufián Dichoso, de Miguel de Cervantes. La Comedia de las Mentiras, interpretada por Pepón Nieto, María Barranco e Paco Tous, entre outros, será encargada de abrir o festival no Auditorio Municipal Gustavo Freire, pero tamén se quere achegar o teatro clásico a Rúa. O sábado, 7 de febreiro, antes de que comence, todo o teatro e para o remate o 3 de marzo eh, hai intervencións na rúa no fondo da Praza Mayor ás 12 horas eh, de Espazo Artístico 10 e os Palimoquiños eh, quen ocupa esa cadeira en donde tamén bueno, pues nos atoparemos con Xespi As entradas poderán se mercar dende o 20 ao 30 de Xaneiro na página web entradaslugo.es en oficina de turismo para quen o prefira poderá facerse cun abono de seis representacións. As actividades culturais non rematan aquí. Dende o Concello tamén se presentou a programación de circo e teatro para público familiar que comece este domingo e alargarase a Texuño. E o que pretendemos, bueno, pois pues, é chegar as familias eh, a un espazo de lecer, en donde podan disfrutar cos máis pequenos e cas máis pequenas do teatro, do circo, bueno, pues, para que disfruten todos xuntos e para romper tamén pois, rutinas. Os amantes da música tamén terán o seu espazo no bello cárcere co proxecto Músicas Mesturadas. É un espacio algo especial, son músicas especiales para ese espazo ademais, en donde bueno, o sentimento, a música, a fusión, o a interpretación de, de, de música mesturada pois vai a ter cabida eh, en ese espazo como é o, cárcere, o patio do bello cárcere. Actividades culturais para todos os gustos e idades que enxeran lugo de música e teatro os primeiros meses deste ano.